aí están as bicis, porque nos acercaron 100 km nunha camioneta uns señores maiores e salvaronnos a vida, porque hoxe trouxemos 15 km o vento a favor, na que non pedaleamos durante máis de 10 km ninguna pedalada e pasábamos dos 20 por hora todo o tempo. Pero despois do cruce, que pasou do cruce? O vento de lado, pero vento tolo, entón nada, aí sufre, aos 10 minutos paramos un coche e percorremos 100 km, entón acábanos de regalar 2 días así, porque sí. E bueno, ahora é facerse un pouco que sufrimos cara lá, igual ainda nos colle outro. Segundo autobús camperizado que nos acolle. Isto é total. Aí están as nosas cousas que nos trouxeron dende fai 7 km. Todo o mundo nos falou tanto do Chaltén, o Chaltén, escoitas, que nos iban cantar, e a verdade é que, o entorno do Chaltén é precioso. Pero o problema é o vento. Para chegar aquí tuvemos 2 días de pesadilla. Pero de pesadilla absoluta, e iso que nos acercou un señor 100 km, pero sabes o que é loitando contra o vento, que a bici na man empurra, é físicamente agotador, pero é que psicolóxicamente todo o día o vento aí nos oídos, a min ponme a cabeza tola, enfádame moitísimo. Ando todo o día enfadado, ainda que vai eu solo, estou enfadado, porque me pon a cabeza tola, e agora estou aquí dentro da tenda, mira, calquera momento salgo voando. Hai que, para vir aquí, hai que vir moi concienciado co tema do vento, que non é unha broma, hasta que non se vive non se entende. Si que, a verdade, que o meu consello é ir de norte a sur, porque nós estamos indo de sur a norte, estamos nos pillando vento en contra moitísimas veces, a favor nunca, ou casi unha mañá, media mañá. Estamos facendo que ruta é a que vai ao Lago do Deserto, dende o Chaltén, é preciosa, non vale? Bueno, a min, persoalmente, é o punto máis bonito no que estuve nesta viaxe, mira que vimos puntos moi bonitos. Estamos no Lago Condro. Sí, polo menos o meu estado de ánimo é que onte viña super enfadado co mundo, con Argentina, coa Patagonia e co vento, e hoxe estou super feliz e non me quero ir, pero hai que ir porque é tarde. É porque nos gravas a nota, non aí? Eso xa o gravei. Pois a verdade é que eu antes non estaba enfadada, pero facer 1,5 km nunha hora cansa. Hostia. É sin baixarse da bicicleta, ojo, cuidado. Sí, ya este camiño é preciosísimo. Entonces, todo o mundo nos avisara de que isto iba a ser un sueño, que enamorar del Chaltén. A verdade é que sí. Moi desencaminhados non é precioso. Empanada de que, Vanessa? De todo. De todo o que pillamos. Empanada de todo o que tiñamos nas alforxas. Leva salami. Leva brócoli. Queixo. Salsa de tomate. Huevo cocido. E xa.
Non, levaba máis zanahoria. Ah, zanahoria, cabaciño. Ai, Vai ser unha fantasía. sí. É dulce altén. É Patagonia por detrás. Buah, a verdade é que a mellor é a IPA de frambuesa. Isto si quer llevar la casa a cuestas. E fai falta un tendedeiro. Falta. Oxe, falta de bici. Gústavos. Vanessa tamén levaba unhas bragas. O que pasa é que ela xa as quitou e deixou a min solo que co tendereiro. No, é que a mí se me sacaron no tempo que levamos dando voltas, Cristian. Se levantámonos ás 7:30 eu, Vanessa xa levaba. Eu levo despertador. Eso guarda 10:30 e ainda non salimos do sitio. Indemos á panadería. Non, a cousa é parrato. O que pasa que son poucos kilómetros. Non sabemos nin pa onde imos. Eso é outro. Pero bueno, E nós eu imos. saquei nunha fotoma. Bueno, a idea é que imos pasar 3 días na montaña. Ui. 2 noites con tenda. Así que, alá Para iso levamos o doble saco. Eso non sei se chegará alá, se cho digo. Non vai chegar, eu querido. Non sei que é rolada. Nivel máximo de rolada. Despois das patacas, yo a dúcia dos ovos, chega o tenderete. Pero os calducillos son os máis bonitos que teño, os que colei, Home, claro. Pero Trouxenos podéislle poñer os de Navidad, Trouxenos Cristian. aquí xa... Ai, xa sei que eran bonitos de arbolito de Navidad. Trouxenos aquí, porque xa son para tirar, teñen algunha tanda de sí. En México tirei 3 que me caían, os calzoncillos, e cando poñía un pantalón que me caía, caíame todo. E agora, pois, estes son para tirar aquí, teño que usalo. Neste caso, tocoulle o que foron os meus calzoncillos favoritos moito tempo, que levan todo o ano, este ano comigo, viaxando, lavándos a man, con xabón, así, a pedra. E a roupa gastase moitísimo, entón, bueno, pois vai tocar xa quedarse aquí en Irak. Isto xa non hai por onde collelos. Mira. Entonces, aquí se queda. E usos moito, dou fe. Cando digo moito, é moito. Sí, mira, acabamos de aprender un novo fenómeno que é unha zona susceptible de glof. E que é o glof? Un desborde repentino dun lago glaciar. Sí, de repente que esta parede se desplome e faga agua. Ui, e nos leva todos por diante e nos mate. Non? Basicamente ven sendo eso. A montaña, tío, non é risa. Sí, bueno, temos a tenda montada e ata fixen aí un banco así na porta. A verdade é que o sitio é precioso, así está aí ao lado do río, é recollidiño polas árbores e é gratis todo isto. E dirás ti, tampouco tes ningún servicio. Bueno, pero isto nas Torres do Paine pagas 20 euros por día. Eran 10 días de ruta. Así que nada, temos os nosos veciños franceses aí, que non sei se te fixas, eles están en costa, pero menos que eles. Non sempre mellor, non? Home, a ver, tú mira isto, que mo digan os televidentes. Mira isto. Mira aquelo, Dios mío. Unha das cousas é que atopei na hora, está todo bastante limpo, a verdad, non hai casi basura, nin... Eso non hai ninguna papelera, pero... Unha das cousas que máis me molesta é isto. Vese? Os papeles.
Vane, e, bueno, polo que vexo, as miñas amigas límpanse, despois de ir facer un pis, gardan o papel e xa o tirarán outra vez cando o topen onde. Pois non, tirámoslo aquí no sitio máis bonito do mundo e os que veñan detrás, aí lles queda. É algo que me molesta os papeles dos pises, xeralmente das chicas, que bueno, e as colillas é algo que me molesta moitísimo. Ter ese egoísmo de coller e tiralo ao chan, estes donde estes. Joder, estamos xa no 2022. Imos buscar auga ao río para cenar, para almorzar mañá e para nos lavar a cara, porque vivimos no 1900, non? É moi curioso porque estamos no sitio máis bonito do mundo, pero o sitio máis bonito do mundo non ten todas as comodidades do mundo. E entón, pois, sería precioso, sería tan precioso como estas montañas que estiveron todo o día nubladas, non se vía o pico, só se vía un pouco de neve, así que a maior parte da xente foise sen as ver, e agora dende hai un anaco despexaron e mira. Porque son as 9, Cristian. Pois son as 9, sí. As 9 é a hora perfecta neste país, para o vento, vanse as nubes, para de chover, todo. E nos dormimos aí, aos pés desta maravilla. Segundo día por a montaña, e a verdade é que estou super contento. Porque, bueno, a min gustame moito, pero non suelo ter a oportunidade de pasar así varios días na montaña. O malo, claro, non todo é super bonito. Esta noite foi un frío, pero increíble. E que me pasou? Cas 4 da mañá, máis ou menos, ganas de mexar tremendas. Aguanta, hasta que media hora e dixen, a ver, non vas a aguantar. Entón, vístete, sale da tienda, vai á letrina, que non a gravei por non marear a xente que vexo o vídeo, pero, ojo, volve outra vez pa a tienda, volvete desvestir, métete nos sacos, todo isto a temperatura que estaríamos, que sería en torno a 0. Así que, bueno, non todo é bonito, pero compensa, ou a min compensame polo menos. E agora imos facer unha ruta que nos vai levar ata o campo base do Fitzroy. Esperemos que se poida ver ben e non este moi tapado polas nubes, porque durante o día hai bastantes nubes, a noite vanse. Mira, a miña versión de viaxar coa paleta das cacas, pero en gigante. Temos isto, que, bueno, meterse aí, no, eso voulle a forrar a xente se me o trago. Pero teñenche aquí unha palatada para que vayas a enterrar as túas cacas como a miña paleta. A miña paleta. Sí, home, con isto non podo viaxar, pero... Home, era ben bonito, el chico de la pala.
Sí, el chico que le cuesta hacer caca fuera de casa, en ese agujero lleno de caca con toneladas de caca. ¿Cómo lo ves? Sí, creo que hai, porque, a ver, vivimos así, no monte. Espero aquí. Buah, xa se ve alá, ao lonxe, a lagoa, co Fitzroy detrás, que está un pouco tapado, fai un anaco vías, agora non se ve. E hai unha morea de fervenzas caendo ao lago. O problema que perdímonos do camiño, eu non sei nin por onde subín. Subín por aí arriba, por unha parede de rochas, Vanessa deu a volta, despois creo que volvía, non sei onde está, pero buah, que pasada, que pasada. O que pasa agora é atopar o camiño para volver, non volver outra vez por aquí. Como facer unha almohada caseira cando non tes unha almohada á man. Colles unha camiseta, neste caso colles o plumas, ou a chaqueta que teñas de man, ou o que queiras, mételo dentro e xa tes cubre a almohada e a almohada feita. E se é un plumas mellor porque é máis blandiña, como se fora de látex. A verdade é que estamos acampando, pero a todo lujo, verdade, Vanessa? Sí, estás aí de vídeo tutorial e eu aquí, pasando frío, mona. Venga. Esta é a rutina de todas as mañas. Iba para esta parede, tiñas ese maldín, non estabastes? Non, hoxe dormí moi ben. Vanessa levántase, desperta, recolle, mano, fai É que todo. ti mira as medias. Eu, Claro, ven aquí a explicar esto, Cristian, ven. Mira onde está a mitad e mira onde está a tua colchoneta. sí, pero mira o de abaixo. Ainda está máis. Mira que invasión. Claro, así Vanessa hoxe non collía eso. Porque serían os cousos para baixo, bueno. Sí, Ainda, bueno, ela recolle todo, non estou, pero un medo. Estes días ainda nos estábamos levantando antes, ás 7, entre as 7 e 7:30, porque queremos aproveitar máis o día. E hoxe ainda temos que echar ao pueblo e facer 90 km de bici. E facer compra e facer todo. lavar, tamén é bonito. Está como a Emilia. Non teño agujeros casi, isto sí que é increíble. Ou ten un modo isto que me quita as agujeros ou non sei. Cuidado, te vas xa con todo recollido.